Benvidos a moiceleste.com. A palabra folteza está de moda entre o celtismo. O club utilizou unha das palabras que aparecen na, no himno do Celta como parte central, digamos, como núcleo central da última campaña de abonados. De feito, no abono, pois aparece a palabra folteza. E durante as últimas semanas, pois está utilizando como fío conductor para, digamos, unir a toda a afección de cara a esa eliminatoria que temos contra o Manchester United, da que se xogou un partido e da que queda pendente un segundo en Old Trafford, no que o Celta pois, ten que remontar. Para iso pois, vai ser preciso moita folteza. A palabra folteza é actualmente a palabra máis buscada no dicionario xeral da lingua galega na súa páxina web, é dicir, na páxina web da Real Academia Galega da Lingua. É a, bueno, pois a palabra que máis se está buscando ao mesmo, están buscando os galegos e os que non son galegos, non? A folteza é unha palabra que está de moda, unha palabra que ten un uso pois moi pequeno ou moi residual, é dicir, apenas se usa, pero que nos últimos tempos pois está adquirindo unha nova vida. É dicir, o Celta está aí dando vida a unha palabra que seguramente pois o celtismo a coñecía porque aparecía no himno, sabíamos que máis ou menos era valentía, pero non sabíamos moito máis desa palabra, que ahora mesmo pois xa digo, é a máis buscada de todas as palabras que buscan pois galegos e non galegos na web da Real Academia Galega da Lingua. E en esa web buscamos a definición da folteza que dice exactamente isto: disposición do espírito que leva a actuar ou a acometer calquera empresa sen temor aos perigos ou dificultades. Pon uns exemplos como a folteza do héroe non coñecía límites. Sinónimos: animosidade, audacia, denodo, ousadía, valor. E despois a segunda acepción sería seguridade que alguén ten en el mesmo, carácter firme. Ergueuse, respondeulles con a folteza. Ben, estas serían as definicións oficiais da Real Academia da Lingua desta palabra, pero que é a folteza para o Celta? Que é a folteza para o celtismo? A folteza é Ramón Polo, Vicente, Atilano, Quique Costas, Las Heras, Gudel, Paíño, Pepe Villar, Manolo, Hermidita, Quinocho, Mostoboy. A folteza é Albelo. A folteza é Sestao, Lleida. A folteza é Pache Salinas agarrando a Mostoboy polo pescozo para que non deixase o campo aquel día en Xixón. A folteza é o gol de Gudel contra o Mérida. A folteza é xogar dúas finais de Copa en 7 anos. A folteza é gañar en Villa Park, en Anfield Road, en San Siro. A folteza é un 7-0 Benfica, un 4-0 a Juventus. A folteza é ascender dúas veces na mesma tempada. A folteza é sobrevivir á maior crisis da historia. A folteza é Eusebio e a súa aposta pola canteira. A folteza é poñer aquel día a Iago Aspas. A folteza é debutar en Balaídos marcando 2 goles que salvaban o club. A folteza é aquel Celta plantándolle cara ao Atlético no Calderón. A folteza é levantarse despois de perder o ascenso nunha tanda de penaltis en Granada. A folteza é o gol de Joan Tomás en Valladolid. A folteza son os 13.000 daquel partido contra o Xerez. A folteza é ascender a primeira con 8 canteiráns de media por partido. A folteza é a Bermejiña que iniciou o camiño da salvación contra o Zaragoza. A folteza é o gol de Nacho Insa contra o Español. A folteza é aquel penalti parado por Sergio no derbi. A folteza é eliminar o Atlético na Copa. A folteza é golear 2 anos seguidos o Barcelona. A folteza é eliminar o Madrid da Copa. A folteza é Kharkiv, Krasnodar e Genk. A folteza é Iago Aspas. A folteza é ser capitán do Celta con 25 anos. A folteza é Guidetti. A folteza é ser un gato de catoira que percorre o mundo. A folteza é Berizzo. A folteza é Pionesisto. A folteza é Johnny Cabral Fontás Vaz Radoya. A folteza é ser o primeiro equipo en levantarlle un 0-1 ao Manchester United. A folteza eres tú, a la Celta.